Vídeo curto para dicir unha cousa sobre ese outro vídeo que subín sobre desobedecer os mandados patriarcais nas relacións sexoafectivas, que teño un discurso moi forte, moi potente. Quería dicirvos que se sufre, que cando ti estás cun tipo, levas un tempo, e velo percal, que as pasas putas, vale? Non é que eu digo, bueno, ala, adiós. No. E despois fago todo iso, pero ese exercicio é moi difícil. Por iso teño por aí vídeos sobre a dor e todas esas cousas, vale? Que é moi chulo ese vídeo e que, non sei, que se hai alguén que se está vendo nese percal, ojalá o poida ver, porque vai ir moi ben, pero que é super fodido chegar a iso, Que me dixo a miña psicóloga, respecto disto, que eu non lle podo mentir ao meu cerebro e dicirlle que as cousas non foron como tal, Eu non lle podo dicir ao meu cerebro hai homes maravillosos que te tratan moi ben, porque a mí non me pasou. Isto dixo unha vez nas redes, e sabes que me dixeron? Porque non sabes elexir. Ainda encima é culpa miña que sean uns cachos de merda. Vamos, que non vos sintades culpables por pasalo mal. Todo o contrario. No, todo o contrario. E non xoguede la puta base de bueno, a min é que me daba igual. A min non, porque eu non son como a ti, tonto. No, porque eu queríache ben e ti eras un cacho de merda. Non fagades ese xogo, porque temos que dicir, dame igual. Non, non me dá igual, a mí non me dá igual que me traten mal.